Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á convocatoria do Pleno do día 6 do 11 coa seguinte orde do día. Punto número 1. Aprobación se procede da ata da sesión ordinaria do 2 do 10 do 2025 da sesión extraordinaria urxente do 30 do 10 do 25. Ninguna palabra, queda aprobada. Punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 1216/2025 a 1358/2025, especialmente das resolucións 1322 da revogación e delegación da Presidencia da Comisión Informativa de Dinamización Económica e 1354 de cese da concelleira María de los Ángeles Coira López como membro da Xunta do Goberno local. Punto número 3. A aprobación se procede á proposta de incoación de expediente para retrocesión de cesión de terreo no Camiño do Regueiro, proposta 2025/G006/0000404. Paso a palabra ao concelleiro de Urbanismo. Boa tarde. Como xa se explicou na comisión, por un desaxuste nas alineacións no Camiño do Regueiro, no seu momento, por ese desaxuste, deuse unha licencia cunha cesión, tal como se reflicte aí na proposta, que realmente non se tiña que ter realizado atendendo á realidade física do terreo. Fixemos desde o Concello un estudio de detalle para axustar as alineacións correctamente e, gracias a aquele estudio de detalle, hoxe se están facendo unha senda peonil no Regueiro e, además, podemos retrotraer esa cesión que, evidentemente, non era obligatoria, porque no ano 1994, cando se abre a Rúa do Regueiro cos 11 metros que ten de largo, pois, nese momento, xa todas as propiedades dese camiño, excepto dúas, cederon voluntariamente, pecharon, quedaron alineadas e non tiñan ningún problema. A discrepancia veu coa cartografía do planeamento, que era moi deficiente cando se fixo no ano 98 e non recollía exactamente a literalidade do que había na realidade física. Aí esa discrepancia subsanamos, entón compre agora retrotraer esa cesión que se fixo porque non tiña sentido literal aplicando o pexón naquele momento, pero non tiña sentido atendendo a todos os antecedentes e evidenciándose que había un problema. Que, ademais, teríamos a agravante que a liña na outra beira estaba encima do asfalto. É dicir, que cometeríamos a incongruencia de si este problema o temos ao revés, lle regalaríamos dominio público a un e lle diríamos que o seu peche estaría na línea branca asfaltada. É dicir, non tiña sentido ningún. Entón, esa é a proposta que se trae para retrotraer aquela cesión. Partido Popular? Nada. Partido Socialista? Simplemente pedir unha pequena aclaración. No informe de Secretaría pon que os solicitantes deberán formalizar en escritura pública a retrocesión e agrupación da zona cedida á finca matriz, deixando constancia no rexistro da propiedade. A pregunta é a seguinte: isto va a custo do veciño ou va a custo do Concello? Teño unha discrepancia coa secretaria, porque no asunto non o di. No acordo non se di quen o paga, non? O acordo non di quen o paga, está ben preguntado, non o di. Claro, e eu teño unha discrepancia aquí coa secretaria, que xa se resolveremos. Perdón.
si este criterio non é acertado, pero creo que é xusto. Nese senso, este concelleiro se manifestou na comisión pertinente, que debería ser a costa do concello, non facerlle pagar ao veciño unha e agora outra, non? Pero, sobre todo, cando o erro non viña polo veciño. Aquí hai un informe técnico do 9 de 8 de 2019 no que se lle decía que tiña que ceder para viales ao veciño. Entonces, a ver, bueno, espero que teña vostede boa má esquerda. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 4. Aprobación se procede da proposta de adhesión ao convenio interadministrativo de cooperación tipo entre a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de menos de 20.000 habitantes, co obxecto de habilitar a posibilidade de encomendar a xestión material da selección do seu persoal funcionario interino para postos de arquitectura, de arquitecto, arquitecta, arquitecto técnico ou arquitecta técnica, a mesma. Proposta 2025/G006/000411. Ten a palabra o concelleiro. Bueno, esta proposta está moi ben xa explicada, non? Xa se comentou tamén na comisión e precisamente hoxe falando con un funcionario da Deputación que veu unha recepción dunha obra da área de asistencia a municipios, eles mesmos vían que se estaba demandando continuamente asistir a tribunais en distintos concellos para estes postos moi reiterados, e foi cando surdiu a proposta dende a Diputación de facer unha bolsa a nivel de provincia para asistir a todos os concellos que tiveran esa necesidade. E eu lle comentei precisamente que hoxe traeremos nos a pleno porque levamos 6 anos sufrindo, padecendo a falta de técnicos en moitos momentos, e que é un recurso máis, a parte das nosas propios procesos selectivos ou bolsas de sustitucións que se podan crear, ter un recurso máis para poder tirar e poder facer a acumulación de tarefas ou algún traballo específico para poder manter e mellorar a atención nesta área, que é importante e que nos últimos anos se nos foi atascando bastante pola falta de funcionarios para traballar neste departamento. Partido Popular? Partido Socialista? Sí. Reiterámonos o que manifestamos na comisión respecto a este punto, que nos parece unha iniciativa moi acertada por parte da Deputación Provincial para os pequenos concellos de menos de 20.000 habitantes. Votaremos a favor igual que fixemos en comisión. Esquerda Unida? Nada. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 5, mocións urxentes. Temos dúas mocións que eran unha a declaración institucional por un tren do século XXI para Ferrolterra e o medio Ortegal. Pasamos a ler. Bueno, pasamos a ler, non. A votar. A inclusión no orde do día, sí. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, a moción viña, a declaración institucional viña xa consensuada. Se vos parece, lemos os puntos declaratorios, porque é bastante extensa e xa todos temos coñecemento do mal funcionamento do ferrocarril na nosa comarca e na do Ortegal. O Pleno do Concello de Fene exixe o seguinte: instar o Goberno do Estado de maneira inmediata a restituir as frecuencias e horarios entre Ferrol e Coruña que existían ata 9 de xuño, incluído a relación directa con Madrid e o incremento das frecuencias entre Ferrol e Coruña para cumprir as necesidades de mobilidade da cidadanía. Isto conleva a aumentar o número de unidades para poder realizar o servizo ferroviario eficaz e eficiente
que non haxa vehículos de Renfe ociosos que poidan prestar o seu servizo. Segundo, instar ao Goberno do Estado a iniciar neste ano 2025 o estudio informativo para a modernización da infraestructura ferroviaria Ferrol-Betanzos-Infesta a Coruña, para que sexa unha liña do século XXI que permita a integración da comarca de Ferrol co resto da rede ferroviaria galega e co exterior, onde se contemple a rectificación de curvas, renovación de túneles, duplicación de vía, electrificación, puntos de cruzamento para mercadorías de 750 metros como exixe a Unión Europea e a súa inclusión no corredor atlántico, tanto de viaxeiros como de mercadorías. Dito investimento ten que supoñer unha reducción considerable dos tempos de viaxe para que sexan competitivos con outros modos de transporte e o vehículo privado. Terceiro, instar ao Goberno do Estado a resolver este ano 25 as alegacións ao proxecto de construción do bypass Betanzos-Infesta e incluir este ano a redacción do proxecto. Cuarto, instar ao Goberno do Estado a mellora e modernización da infraestructura e servicios de proximidade Ferrol e Ortigueira. O tren de vía estreita non pode continuar nun proceso de degradación progresiva, dado que é vital para a vertebración de todo o norte de Galicia entre Ferrol e Ribadeo. Quinto, instar ao Goberno do Estado a creación do servicio de proximidade ferroviario entre Ferrol e a Coruña. Trátase de vertebrar da forma máis eficiente un espacio urbano onde residen máis de 600.000 persoas, que permita unha mobilidade sostible, creando unha auténtica alternativa de transporte. Sexto, instar ao Goberno do Estado a intermodalidade dos diferentes modos de transporte, crear unha rede de transporte comarcal onde estean incluídos todos os modos de transporte colectivos existentes, trens de proximidade, trens regionais, autobuses urbanos e interurbanos e taxis, con horarios e tarifas integradas. Esta rede de transporte supoñería a transformación das actuais estacións de tren e autobús de Ferrol nunha única estación intermodal máis moderna e funcional. Por iso é necesario a sinatura no ano 2025 do convenio de construción da estación intermodal entre Adif, Xunta e Concello de Ferrol, e revisar o número de apeadeiros en toda a liña para que poidan cumprir a función de accesibilidade adecuada, mellorando o acceso e que toda a poboación se beneficie dos mesmos. Séptimo, instar ao Goberno do Estado a integración do porto exterior e interior na rede ferroviaria moderna, inclusión do porto exterior e interior da rede básica transeuropea de transporte ferroviario e de mercadorías xunto cos tramos Ferrol-Betanzos, Infesta Lugo-Monforte de Lemos para un maior desenvolvemento industrial e económico da comarca. 8. Instar a Xunta de Galicia a solicitar o traspaso dos medios de servicios viaxeiros por ferrocarril para a xestión ferroviaria dun verdadeiro servicio de proximidade á Comunidade Autónoma de Galicia, como existe noutras comunidades autónomas, dado que non hai impedimentos legais para iso, o que suporía unha xestión máis próxima, tanto para a Administración como para a cidadanía. A transferencia das competencias debe incluir previa e necesariamente o compromiso do Goberno Central a rematar todas as obras pendentes, o traspaso de material e a financiación necesaria. Noveno, instar ao Goberno do Estado a impulsar as actuacións necesarias para garantir a chegada efectiva da alta velocidade ferroviaria ás cidades Ferrol e Lugo, asegurando a súa plena integración no eixo atlántico de alta velocidade. Pasamos a votación. Votos a favor. Xa votamos. Sí, ¿no? Como declaración institucional. Vale, e a seguinte moción, moción urxente, pois, para a inclusión da orde do día e a declaración institucional do Concello de Fene do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Votamos a súa inclusión. Votos a favor? Por unanimidade, perfecto. Pasamos á súa lectura. Declaración Institucional do Concello de Fene, 25 de novembro do 2025, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O 25 de novembro é unha data de compromiso colectivo e responsabilidade institucional. Nesta xornada, a sociedade galega manifesta de maneira clara o seu rexeitamento a toda forma de violencia exercida contra as mulleres polo mero feito de selo. A violencia de xénero é unha das máis graves violacións dos dereitos humanos, atenta contra a liberdade, a dignidade e a vida das mulleres, e constitúe un obstáculo inaceptable para o avance da igualdade real e efectiva entre mulleres e homes.
Erradicala é unha obriga democrática, ética e institucional. Neste ano, cando se cumpren 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, reafirmamos o noso compromiso neste marco histórico que presentou as bases dunha resposta integral fronte á violencia contra as mulleres. Neste ano 2025 cúmprese tamén 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada despois dun intenso traballo de escoita social. Foi unha lei pioneira que contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Desde entón, grazas á presión da mobilización feminista, houbo melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente. Aspectos recollidos na lei como a garantía psicolóxica de atención primaria aínda non son hoxe unha realidade. Non existe unha axuda periódica incluída ás vítimas de violencia sexual. Falta financiamento e personal nos CIN. En ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de afectivo sexual. A carencia de máis servizos públicos son un obstáculo contra a violencia machista e por iso que é fundamental acrecentar os recursos económicos neste ámbito para reforzar os servizos públicos. No ano 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. E hoxe hai máis de 6.000 casos en Biogen. No que vai de 2025 houve varios feminicidios e intentos de feminicidios. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello de Fene denuncia que o negacionismo de violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servizos públicos e o aumento de recursos do sistema de protección e atención ás vítimas, así mesmo anima a veciñanza da localidade a secundar e apoiar as movilizacións do movimento feminista. Nesta data, o Concello de Fene e a representación da súa veciñanza a través de todos os grupos que conforman a Corporación declara o rexeitamento rotundo e unánimo de calquer forma de violencia contra as mulleres, sexa física, psicolóxica, sexual, económica, institucional ou simbólica. O seu apoio e solidariedade incondicional a todas as mulleres vítimas e coas súas familias, así como o recoñecemento ás entidades, profesionais, servizos públicos, especialmente centros de información á muller, servizos sociais municipais e forzas e corpos de seguridade que traballan cada día na súa atención, protección e recuperación. 3. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma para o período entre 2018 e 2022 e singularmente pautar incremento de persoal e incremento de orzamento destinado á prevención e sensibilización e a planificación de procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a violencia contra as mulleres. 4. Impulsar un novo marco regulamento e orzamento incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de centros de información á muller, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. 5. O chamamento á cidadanía de Fene e de toda Galicia para que se implique activamente rexeitando calquera comportamento, expresión ou actitude que reproduce desigualdade, discriminación e apoiando as iniciativas sociais que promovan unha cultura de respeto, igualdade e coidado. O Concello de Fene renova así o seu compromiso coas mulleres e coa sociedade, coa firme convicción de que só desde a unidade, o consenso e a responsabilidade compartida poderemos construir un futuro libre de violencia. A violencia contra as mulleres non é un asunto privado, é un asunto social, político, institucional que interpela a todas as persoas e require unha resposta común, firme e continuada. Por iso, máis que nunca, dicimos alto e claro, ningunha agresión sen resposta, ningunha muller soa. Fene, 6 de novembro. Pasamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Antes de ir a rogos e preguntas, tedes que disculpar, pero temos aquí a Sonia, que é a interventora do Concello de Neda, estaba de interventora acumulada
durante 15 días por vacacións da interventora titular. Ahora sí, rogo se preguntas. Partido Popular. Moi boa tarde, benvida Sonia. Bueno, a primeira pregunta en relación coa Praza Verde. Nos xa en varios plenos solicitamos e preguntamos e rogamos a este goberno municipal durante varios anos cando ten pensado facer algunha labor de mantemento nesa plaza. Temos de recordar que a última labor de mantemento que se fixo para que non resbare a xente cando chegan as xeadas e o inverno, pois se fixo na última etapa de goberno de Gumersindo Galego e non se lle volveu a facer ningún tratamento. Entón, desde aquí, en primeiro lugar, queremos rogar que xa pasaron uns cantos a niños, máis de 4, 5 en concreto, que se proceda, por favor, a dar ese tratamento que é necesario. Tamén en relación coa Praza Verde e a poda, non a poda, a eliminación deses árbores, polo que se lee, resulta que estaban plagados de nunca mellor dito, dunha praga. E unha cousa, algún de ustedes son moi novos, non de idade, pero si políticamente non recordan o da motosorra do Partido Popular, que lle decían a este goberno, pero es que ustedes non fan máis que cortar e non repoñen. Si eses árbores estaban mal, queríamos preguntar se existiu algún estudio para ver se se podían recuperar e en caso de non existir, se ustedes o valoraron, por que taparon con cemento e non procederon á súa sustitución se non tería, que se nos poden contestar. Despois, en relación coas palabras solicitadas no último pleno por dous veciños deste concello, en relación coa primeira intervención de un veciño que se queixaba sobre unha maleza existente ao carón da súa casa con un grave risco de incendio. É ben certo que nós non podemos intervir cando interveñen os veciños a salida do pleno, pero queríamos preguntarlle a este goberno se hai expediente feito coa finca con maleza. E rogarlle, instarlles a que, moi ao contrario do que se manifestou por parte do concelleiro de Urbanismo, nos consideramos que sí que deberían de haber actuado. Non é a primeira vez que este goberno actúa en casos similares e, aínda por riba, non é un favor ao veciño, é que o Concello está obrigado a actuar. E así existe un informe consultivo do ano 2022 que ratifica a obriga dos concellos galegos a executar e empezar as ficas cando é necesario, cando non os propietarios non se fan cargo, con independencia despois de que o goberno, de que o Concello recupere ou non o importe desa limpeza. E non solamente nós, sino tamén o BNG, ao frente deste goberno, o ten feito en outras parcelas. Entonces, queremos preguntar, eso, se existe expediente, creo que coa vez me dixeron que sí, decirlles que deberían vostedes haber actuado, existe un grave perigo de risco e nos gustaría saber en que estado está. Despois, tamén, respecto á intervención de outra veciña por unhas queixas, por ruídos en relación con un establecemento, en relación con un bar, que a día de hoxe está pechado, que xa se preguntou bastantes veces neste pleno, queríamos preguntarlle cantas denuncias existen, porque nós sí que vimos algunhas por rexistro de entrada, e que trámite seguiron. Entendo que o mellor hoxe no pleno non pode contestar, pero posiblemente no seguinte sí, non? Despois, en relación con os contratos de alquiler, en relación con unha serie de vehículos que levamos preguntando durante varios plenos por eles, en concreto 3 ou 4 plenos, na Comisión de Servicios nos daba traslado dos mismos, non? En relación con estes contratos de alquiler, primeiro queremos salientar que falta o contrato de alquiler do camión con matrícula 0240 Madrid, Zaragoza, Whisky. Outro camión do lixo dese contrato, o voceiro do BNG dixo que existía contratos de todos en aquel pleno sobre as distintas facturas e realmente este contrato non se nos deu copia, entón instarlle desde aquí, si nos la poden dar, de existir. Tamén falta o contrato do vehículo matrícula 0005 Jaén, Dinamarca, Roma, un furgón que tamén se nos dixo que existía ese contrato e non se nos deu. En relación con estes contratos, dos que sí que se nos deu traslado, que é a matrícula 8448 Madrid, Valencia, Navarra,
e 2659 Madrid-Navarra Whisky, queríamos preguntarlle se existe un expediente de contratación ao respecto. Tamén queremos preguntar se consta, este contrato está firmado. Bueno, este contrato está firmado única e exclusivamente por unha parte, polo Concello, e en concreto está firmado por un traballador deste Concello. E entonces queremos preguntarlle se consta unha delegación expresa como marca normativa para autorizar firmar contratos a un traballador. Tamén queremos preguntar por que non existe rexistro de entrada deste documento. É un contrato que obriga o Concello, as arcas municipais, con unha empresa ou un empresario, e non hai rastro del por rexistro de entrada. Preguntarles tamén se existe algún informe de secretaría e intervención, se existe, se nos poden dar traslado del, se nos poden decir se existe, non? Tamén preguntarles, cando existe un contrato que está regulado, existe unha retención de crédito, preguntarlles se existe, non? E tamén preguntarlles por que se existe este contrato. As facturas están con reparo. Nos encontrábamos en as resolucións da alcaldía con un decreto, podíamos retomar aquelas que preguntábamos, pero vamos ir ás máis recentes, que son do 29 de outubro de 2025. Pois en esta relación de facturas que veñen todas con reparo, nos atopamos en concreto con reparadas as facturas do mes de xaneiro, do mes de febreiro, do mes de marzo e do mes de abril, de dous de estes contratos. E tamén temos o reparo da matrícula esta que lle decimos que non se nos deu traslado do contrato, non? En relación cos mesmos, nos sorprende moitísimo, moitísimo, que se fija unha duración neste contrato dende o momento da súa firma que terá unha duración de 4 meses, prorrogable. Pero para resolver este contrato, o Concello ten que notificarlo ao arrendatario, perdón, ao arrendador, con 10 meses de antelación. O vemos un pouco difícil de cumplir, quero decir, que nos veremos concadenados eternamente a este contrato. Oye, igual nos vai bastante ben, non? Despois non vamos entrar na redacción do contrato con cláusulas reiteradas, duplicadas e dicindo así mismo o mismo, non? Tamén, en canto ás responsabilidades que se lle exixen ao Concello, bueno, cando falamos do Concello realmente os veciños, que son os que pagan isto, que ustedes non o pagan, o pagamos todos, bueno, os pagan na proporción que vivimos aquí en Fene, non? Lle exixen tamén ter un seguro de responsabilidade civil para calquer tipo de siniestro derivado da condución do vehículo. Bueno, é que isto nos parece gravísimo. E queremos preguntarlle, o sea, é que isto non... Isto que nos deron vostedes, non é que viñera un señor pola calle, mire, que o levan pedindo tantos meses, tomen os contratos. Isto nos lo deron ustedes na Comisión de Servicios. Home, usted vai a alquilar un vehículo e lle exixen un seguro de responsabilidade civil. Isto tamén o queremos traer moi en relación porque lle preguntábamos por unha reparación por un sinistro que houbera e nos dicía o concelleiro de urbanismo, de contratación, o voceiro do BNG, que era normal, non? E me contestaba a mí personalmente, me decía, como se nota que usted nunca firmou un contrato deste tipo, igual algún día pois me collen un pouco enajenada e doulle ali a firma. Pero non, isto é, de verdade, isto é moi sangrante, moi sangrante. En caso de impago, bueno, xa os intereses, non? É que aquí non estamos nunha feira. Isto é unha administración pública. As condicións e os requisitos que debe ter un contrato é que exceden tamén do ámbito privado. A parte
porque que isto sería totalmente abusivo para dous veciños ou para dous empresarios. Bueno, xa non queremos decir nada sobre as cláusulas de confidencialidade que están aquí incluídas e as consecuencias que poden derivar para o Concello no caso de que transfira esta información privada. A ver se hoxe, co que estamos facendo, tamén temos unha sanción por falar deste contrato. A prórroga, 12 meses por o grado, o outro contrato na mesma línea, as mesmas condicións, eses 4 meses con esa duración de días, o único que son 19 meses prorrogado. Despois, en canto ao SAF, recollemos bastantes queixas que están a entrar por rexistro sobre o tema do sistema deficitario do Servicio de Axuda no Fogar. Unha denuncia que vimos traendo a este pleno desde fai 2, 3 anos, desde fai moitísimo tempo. Non nos vale xa esa resposta que nos daba o Concelleiro de Servicios Sociales no pleno anterior, incluso que chegou a dar hoxe aquí diante de dúas veciñas que viñan a preguntar e a reivindicar un mellor servicio. Non nos vale esa resposta. Somos nós os mesmos que lle dicimos aos veciños que presenten esa reclamación. Está moi ben que ustedes asesoren, que ustedes aconsellan, pero non poden esquecer que vostedes son os que están gobernando. E vostedes teñen unha responsabilidade. E está moi ben que entren as queixas por rexistro. Non sei se así vamos a creerlle a súa palabra, incluso todas estas queixas que chegan da Valedora do Pobo en relación co Servicio de Axuda no Fogar, que son ustedes mesmos os que lle din aos veciños tal. Vale, hasta aí, non sei se lle teño que dar os parabéns, porque así tamén nos enteramos nós, porque nas comisións non nos dan conta das queixas que chegan, pero que teñen que facer algo. Teñen que facer algo con este sistema. Hoxe nos enteramos que conteste usted aquí a unhas veciñas que están estudiando impoñer penalidades por incumplimento contractual á empresa. Se isto non é correcto, digo eu, non creo ustedes que estas penalidades chegan tarde? Chegan tarde, porque se ustedes realmente eran coñecedores de que o contrato se estaba incumplindo irregularmente, o tiñan que facer antes. Xa sei que va a sonar moi frívolo, pero se vostedes están amañando aquí esta carreteira, porque aquí non se pode comparar nada, e hai unha empresa que o está executando mal, e usted o ve todos os días cando pasa, ustedes farán algo con esa empresa que está a executar mal ese proxecto, esa reparación da estrada. Pois máis vamos a decir en un tema como este, que estamos tratando con persoas, non con asfalto, nin con grava. E despois, queremos preguntar en relación coa intervención dunha das veciñas coa modificación do seu plan individual de servicio de axuda no fogar, que tal como manifestou neste pleno, tiña recoñecidas un total de X horas e existe un informe, según señalou aquí, donde, según sinalou aquí, a empresa modificou ese servicio. Queremos preguntar como é posible isto e que nos consideramos na nosa ignorancia que isto é ilegal. Pero que nos parece máis grave é que nese documento aparece a firma de personal deste Concello. Preguntarlle ao Concelleiro de Servicios Sociales se usted estaba ao corrente desto e que ten pensado facer para solucionarlo, ou no momento que se enterou dese asunto que ten pensado para solucionarlo, non? Despois, queremos trasladarlle unha serie de rogos en relación con alumeados públicos, non? Trasladarlle que igual estes son coñecemento que temos, algúns deles por rexistro de entrada e ao mellor están xa usados a día de hoxe. A reposición de 3 puntos de luz en Fonte de Orra, despois tamén no Camiño de Catalán. Non son 3 puntos de luz. No Camiño de Catalán hai que repoñer o alumeado, que hai algún que está fallando, tamén no Piñeiro, na Avenida da Astano, no Polígono, no Monte, en Maniños, e en esta zona, que é a que vai desde o Camiño das Arangas, o cruce do Camiño do Catalán, tamén queremos trasladar un rogo que se proceda tamén ao rebacheo desas zonas. Tamén trasladar a reposición de algún alumeado no pabellón do Ramo, que está tamén sin luz. E
Tamén queríamos trasladarlle unhas peticións que existen en relación con dous elementos, con dous lavadoiros. Unha é unha solicitude urxente para unha reparación e rehabilitación do lavadoiro de Vilanova, e despois tamén existe unha solicitud dunha veciña que solicita un mantemento no lavadeiro da Pena e das zonas que sinala ela no seu escrito que deben de ser aos alrededores do lavadoiro. Tamén queremos trasladarlle ou preguntarlle se xa fixeron algo coa reparación do firme na Rúa de Paz, que hai un veciño que denuncia que existen varios socavóns que poden orixinar algunha avería nas rodas dos vehículos. Tamén queremos preguntarlle sobre unha reclamación, máis ben, isto é as inspeccións, isto é un escrito que entra dunha comunidade de propietarios, en concreto da Avenida Naturais número 44 Fene, que en concreto, se non me equivoco, en frente do Gadis, e que lle solicita unha inspección do estado das beirarrúas perimetrais do inmoble, así como a valoración e posterior reparación. Queríamos preguntar se o teñen xa previsto, se o van a facer e que van a facer con isto. Tamén vemos que existe unha queixa dun veciño en relación coa celebración que se vai a facer o día 15, creo, San Valentín, aprobado o slalom, e unha queixa, 22. Que queremos saber que consiste esa queixa, se se vai a dar cursos e se se lle vai a dar resposta. Tamén queremos preguntar sobre a queixa solicitada, sobre as actuacións que se van a facer en relación coa queixa das asociacións de pais de nenos con problemas psicosociais, que, claro, solicita que se tomen medidas para solventar a situación de mala higiene que ocasionan os donos dos cans que non recollen os seus excrementos e que, a todo o mundo, pero en concreto a estes rapaces lles produce unha alteración. Entón, preguntar se por parte do Concello se vai a facer algunha campaña ao respecto, igual que se fixo noutros concellos limítrofes desta comarca, e que se ten pensado facer. Queremos alientar tamén unha reclamación que existe da comunidade de propietarios no que lle exixen unha deuda da comunidade desde maio a outubro. Non sei se a mesma comunidade de propietarios na que nos tuveron que interpoñer unha reclamación xudicial da que tuvemos que pagar, a parte das cantidades que evidentemente se debían, os intereses máis as costas. Tamén en relación con as facturas, o Círculo Cultural Recreativo de Fene lle solicita o pago das facturas pendentes. Entón, queríamos preguntar, este era un pago que se levaba bastante regular, si é algo anecdótico ou se nos poden dicir cantas facturas se lle están adebendo, que entendo que son por electricidade o Círculo Cultural Recreativo e Deportivo de Perlío. Tamén queremos preguntar se por parte do Concello se trasladou a empresa que está prestando os servicios de limpeza nos centros educativos. Neste caso preguntamos polo requerimento que fai o CPI a Xunqueira para que a empresa Acciona instale, que a prestadora deste servicio, instale portarrollos ou despesadores de papel higiénico en 3 baños. Tamén me quedaba un restablecemento de alumeado que non dixen antes, que en relación que en concreto na Rúa Tellerías, preguntar tamén se xa está reposto e se non está, cando se pensa en facer. Tamén queríamos trasladarlle a reclamación da Asociación de Veciños de Perlío, na que lle solicitan unha solución, si se pode ver unha solución para mellorar a potencia eléctrica disponible no local, porque ao parecer a iluminación non é moi acorde para o confort, para as funcións e actividades que queran facer ali.
Queríamos preguntarlle ao concelleiro de Facenda, que xa yo preguntábamos algo outro día na comisión, que si ten pensado facer os orzamentos do ano 2026. Xa sei que non é costumbre deste goberno, do Bloque Nacionalista e do Grupo Mixto, presentar os orzamentos e tempo en forma, pero consideramos que ustedes levan desde o ano 2020 gobernando aquí, foron incapaces, incluso tendo unha maioría absoluta sobradamente de número, chegando a ser 10 concelleiros no goberno, de presentalos en tempo en forma, sempre tarde, mal e arrastro. Entón, queremos preguntarle que calendario ten previsto o concelleiro de Facenda para presentar estes orzamentos do ano 2026, que, como sempre reiteramos, o documento máis importante do Concello para o seu funcionamento. Tamén queremos preguntarlle ao concelleiro de Facenda en relación coas distintas ordenanzas que nos dera pequenas pinceladas de que iba a modificar. Nos desde aquí lle requerimos, lle reiteramos que se procedan a modificar as ordenanzas e tamén lle rogamos que modificar as ordenanzas non significa cobrar máis aos veciños, é modificalas, adaptadas á realidade. Temos que ter en conta que as arcas municipais se van a ver incrementado en un importe moi elevado de recaudación debido a as tasas dos colectores e os seus efectos retroactivos, así como a imposición dese tasazo do lixo, e iso se ten que reflexar nas inversións dos veciños e tamén nas modificacións das ordenanzas. E desde aquí rogarlle que se fagan máis actividades, actividade de recaudación. Quen teña que pagar, que pague, pero iso non significa que haxa que incrementar as ordenanzas, non? Tamén queremos preguntarlle por un escrito presentado por un veciño, pero sí que é certo, este entrou Antonte, sí que é certo que xa o reclamou en varias ocasiones, que pregunta polo deterioro dunha farola e que cando se vai a reparar, xa o presentou en varias ocasións, polo nome. Non sei se será o mismo, creemos que sí, que tamén unha comunidade, Cristo del Valle número 2, solicita que se preste a maior brevedade posible a subsanar as afectacións ocasionadas pola instalación dunha farola e que se tomen as medidas oportunas. E queríamos preguntarlle tamén que nos chama a atención e tamén nos preocupa unha comunicación que nos informen ao respecto, porque a comisión foi anterior, unha acta de infracción por rexistro de xornada, unha inspección de traballo e de seguridade comunica un acta de infracción a este Concello. Vamos a entender e a presumir que somos inocentes, pero nos gustaría que nos aclararan en que consiste esta acta de infracción e que se vai a facer ao respecto, se se vai a alegar, se se vai a recurrir, se se vai a pagar, e por que é o que motiva que unha administración que debe de ser o máis dilixente posible teña ata unha inspección de traballo e non que a teña, sino que desa inspección se derive un acta de infracción. Fai 2 plenos lle preguntábamos a este goberno en relación con unha dación de conta que se nos daba polo tema do centro de saúde, que se iba a rescindir ese acordo no que o Concello ten un mantemento, e lle preguntamos como iba a quedar o servicio, como estaba eso ahora mismo. Naquel pleno non se nos deu contestación, tampouco reiteramos, pero sí que ahora vemos, por rexistro de salida, que se ha trasladado un convenio de cooperación, isto é rexistro de salida, o Concello o envía a Xunta. Entendemos que a Xunta, convenio de colaboración entre os Sergas e este Concello en canto a gastos ocasionados pola utilización do Centro de Saúde de Fene, do día 23 de outubro de 2025. Nos gustaría que nos explicaran un pouco en que consistiu ese rexistro de salida, que convenio é, como queda nesta situación. E despois, preguntarle tamén ao concelleiro de Urbanismo en relación cunha preocupación. Nos entendemos, ou se trae aquí ese convenio que se vai suscribir coa Diputación, desas listas de interinidades, o exemplo das interinidades neste Concello, na área de urbanismo,
como moitísimas outras, o vimos arrastrando desde fai moitos anos, desde o ano 20 iban a ser a solución, a xente que estaba interina marchouse cando conseguiu a súa plaza, e, pois, bueno, digo eu, a pregunta é, tema de licencias. Durante o seu período frente deste goberno se chegou a contratar unha empresa privada para informar licencias urbanísticas. Hai licencias que levan aí, pero non me refiro a comunicacións previas, licencias de construción, licencias de adaptación de inmobles coa nova lei que poden convertirse en vivenda, que levan máis de 2 anos e medio paralizadas sin absolutamente ningún trámite. Usted cree que esta vai a ser a solución? E, bueno, confiaremos en que empece a funcionar. E cando comezará a funcionar esta línea desta lista de interinidade para poder solucionarlo? Partido Socialista. Boa tarde. Vou a comenzar eu cun rogo, despois pasolle a palabra ao meu compañeiro. Aprobamos hai un momento por unanimidade unha declaración institucional sobre a situación do tren na comarca. Sin embargo, este grupo apoiou, como non podía ser de outra maneira. Sin embargo, queremos lembrar que esta mellora da situación do tren na comarca non hai solucións a curto prazo. É un tema moi complexo, é un tema no que se está traballando, pero non é a curto prazo. Eu quero recordar que o Goberno do Estado está investindo agora mesmo preto de 200 millóns de euros para mellorar as liñas ferroviarias tanto de Ferrol a Ribadeo como de Ferrol a Coruña. E aprobamos esta declaración, non obstante, consideramos que é unha oportunidade perdida de ser un pouco máis ambiciosos e pedir unha mellora do transporte público en toda a comarca. Non só o transporte ferroviario, senón tamén o transporte por estrada. Todos somos conscientes, e xa se tratou varias veces neste pleno, a situación do transporte de autobús que hai de Ferrol a Coruña. Esta mesma mañá, 9 persoas se quedaron na parada de Fene sin poder subir ao autobús. Ás 8 da mañá, cando tiñan que chegar aos seus postos de traballo. É unha situación que se ven repetindo continuamente. Entonces, rogamos a este pleno, rogamos a este goberno municipal que poña a mesma énfase en defender o transporte público por estrada que o fixo en defender esta declaración institucional sobre a situación do tren. E agora pasolle a palabra ao meu compañeiro. Bueno, vou comenzar facendo un rogo. E o rogo é polo SAF. Acabamos de ter aquí a dúas persoas poñendo de manifesto as dificultades coas que se atopan diariamente. Suscribo, como penso que suscriben todos os que aquí están presentes hoxe, que isto é unha realidade, non é que lle pase a unha persoa, estáme pasando a mí mesmo, con un familiar. 50 minutos para facer a comida, facerlle as necesidades básicas. De que vamos? Todo isto desde fai un mes reduciron polo tema das 48 horas. O sea, ten que haber outro tipo de solucións. O rogo é que o señor concelleiro de Servicios Sociais colla as riendas, faga unha reunión urxente coa empresa nova, tan pronto tome o seu contrato en vigor, tan pronto o faga, porque o que non pode ser é o que decían estas dúas persoas que aquí viñeron, é que vaya todo a consta do usuario. É dicir, que un traballador teña que ter 48 horas laborais, o sea, perdón, 48 horas sin traballar, porque é unha directiva europea, é o correcto, é o normal, pero non ten que ser a costa dos usuarios. É dicir, esas 13 horas que o normal que fai, eses 13 servicios que fai unha persoa o sábado e 13 o domingo, cando por semana son 6, é que leva consigo a que cando eu tiña, cando meu familiar tiña 1 hora e 50 minutos para atendela, pasou a unha reducción de 50 minutos. Que pasa? Pois pasa que o luns
esta persoa ten dores por todo o corpo. Acolla, manipula, fan todo a carreiras, e hai que darlles Nolotil, paracetamol, cada 6 horas, intercambiando. Esta mesma semana tiven que ir ao médico para poñerlle en antecedentes, e me dixo que había que darlle unha, porque que xa non a podías tocar, non lle podías poñer unha man enriba, nin investile, non podías facer nada. Doíalle todo e choraba. Pero isto ven sucedendo desde fai 3 semanas. Eu xa, quero dicir, o que eu lle poño de manifesto aquí é unha realidade como a que poñía os veciños. Fágome eco, porque agora queda grabado en pleno, e fago a petición. Rogo que urxentemente coa empresa nova se faga unha reunión na que se traten estes tempos tan reducidos para atender a unha persoa de 100 anos, que xa non fai conta do seu corpo, e que hai que facerlle todo. E que se non se manipula con cuidado, con respeto e con agarimo, se lle fan unhas doenzas terribles. Entonces, encarecidamente. Continúo con outro rogo que é unha das últimas rúas nas que se fixo unha actuación de calado, a rúa Antonia Montero. Non me lembro, pero penso que leva 4 meses xa terminada a obra e aceptada polo Concello. 4 ou 3 meses pode levar, non me lembro máis, seguramente que a Concelleira de Obras ten o dato máis fresco que eu. O que é unha realidade é que se paseamos por ali, vemos que o asfalto está levantándose xa, que xa empeza a ver grietas fenches no asfalto importantes, que coas choivas, o frío, a dilatacións, as contraccións que vamos a ter neste inverno, como é normal, pois empezará a facerse cada vez máis grande e teremos que facer unha actuación dentro da mellor de 8 meses, cando xa ha acabado a garantía desta obra. E o rogo é que se lle exixan responsabilidades á empresa que executou esta obra. E que se visile, antes de que acabe o contrato, non somente agora, sino que se visile continuamente, porque moito me temo que isto vai a maiores, porque están as recollidas de agua xa están cheas de pedrecillas negras do asfalto que xa foron levantándose, o sea, que non pode ser unha obra na que hemos invertido centos de miles de euros, non? Exagerando. Non me acordo agora a cantidade, pero sei que eran 100 e pico mil euros, non? Ben, outro rogo que lle quero facer ao Goberno é en canto á sinalización vertical que temos no Concello. A verdade é que, sinceramente, o sea, teño vergonza allea. É dicir, eu cando entro en Fene e vexo un cartel que pon Fene, está todo oxidado, un cartel inmenso, vindo de Cabañas por la estrada AC-133, e me vexo benvido a Fene, e resulta que todo está oxidado, sin letras casi, etcétera, etcétera, pero que din isto, din outros moitos casteles. Incluso hai rúas neste Concello que a cartelería do camiño da rúa non se ve o nome. Unha persoa que veña, que este paseando, non sabe en que rúa está do Concello. Entonces, o rogo é que se comece, paulatinamente, a ir cambiando algúns dos cartéis que xa están dentro. Eu non digo que haxa que cambiar todos, pero os que nos dan a benvida ao Concello, cando menos eses. Ben, outro rogo, pregunta, se nos poderían contestar cando foi a última limpeza que se fixeron os contenedores do lixo neste Concello, e se existe un plan que seguramente existe, pero ahora mismo non me lembro, pero bueno, a oportunidade da pregunta é cando foi a última limpeza e se existe un plan de cadencia temporal para limpar os contenedores do Concello. Unha pregunta máis, ata cando imos soportar o cabalo na Avenida Naturais de Fene? Miren vostedes, eu vou dicir, hoxe cando viña camiñando para este Concello, e isto xa o retirei no pleno anterior e no anterior máis, cando viña camiñando, en Gadis xa empezaba o olor deste cabalo a ser manifesto, pero é que non me abandonou o olor hasta chegar ao bar Camarote, o sea, é que é increíble, non se pode camiñar por aí, Isto é xa de sanidade, ten que haber unha actuación urxente, non podemos demorala máis, que a mellor xa a fixeron ustedes, pero se a fixeron, quero que nos informen, non?
Ben, unha queixa, un rogo, queixa, pregunta, chámelle como queira. Acabamos de poñer semáforos novos en todo o Concello. A verdade é que son chulísimos. Pero nos esquecimos dos cegos e dos sordos. Non hai unha temporalización, non hai un sonido. Nos olvidamos das persoas que teñen dificultades. Non sei se era porque non se contemplou, porque os cartos non chegaban, pero, bueno, o rogo de que, cando se poida, se fagan melloras nestes semáforos. Para darlle tamén unha oportunidade ás persoas invidentes e ás sordas. Que, ademais, creo que é o mesmo aparato, polo que vin, que te dá os segundos que faltan para que remate o tempo de cruzar e, ao mesmo tempo, emite o pitido para que as persoas saiban que poden cruzar nese momento. E vou dicir unha cousa curiosa. Onte, isto é curioso, é que me acordei porque onte nos pasou. Nunha rúa das principais da Coruña, estábamos miña muller e máis eu para cruzar o paso semafórico e de repente unha persoa por atrás acolle e lle din: axúdeme a cruzar. Pero levamos un susto porque agarrou a miña muller: axúdeme a cruzar. Nos dimos voltar para atrás e por que pasa aquí? Era un invidente, unha persoa con seu bastón e a cruzamos a cruzar a beira rúa. Unha coincidencia. Eso me fixo lembrarme dos semáforos de aquí e facer este rogo. Ben, mire, outro rogo. Detrás do cuartel da Garda Civil, o camiño do Ludeiro, pois a verdade é que vai necesitando un pequeno rego asfáltico. Entón, cando poidan, vostedes pasen por ali e miren esta necesidade. Recentemente, creo que foi onte mesmo, vimos unha nota na página web do Concello de que estivo aquí o deputado do BNG no Parlamento Estatal, o señor Rego. Vostedes lle fixeron unha encomenda sobre a Roda Oeste, entón quería que nos explicaran en que vai consistir en concreto esta actuación deste deputado. E logo, un rogo que xa é reiterativo. Mire, nunha relación de facturas que vostedes presentaron para este pleno, en concreto a 1146, do día 13 de marzo aparece unha factura, que casualidade, de enerxía eléctrica outra vez, por 45.127 euros. Este concelleiro, este grupo socialista xa fixo o rogo en un pleno anterior, creo que foi no mes de setembro, me parece, non me lembro exacto, pero foi recentemente, por unha factura semellante do mes de xaneiro, esta é do mes de febreiro, e a presentaron en marzo, que se fixera neste contador en concreto, o contador da aldea, que se fixera unha inspección técnica do contador, que se leve a un técnico para ver se funciona ben. Que pasa? Que estamos acostumados a que sexan abultadas, pero tan abultadas, unha de 48.000 fai un mes, ahora outra de 45.000, pero Dios bendito, é que ese contador só, cando chegamos ao ano, son 700.000 euros a este paso. Pero vamos a ver, pero se eu non digo que non sexa caro a luz e que non sexa este contador teña un elevado número de voltas, pero que non nos di a nosotros que temos a certeza de que está funcionando correctamente? Todos os aparatos teñen que pasar por un calibrador cada certo tempo. Pois o rogo, e o fixen fai un pleno 2, e o fago outra vez. Collan e fagan unha demanda á empresa distribuidora de electricidade que revise este contador. Non penso que coste moito facer esta petición, non? Bueno, queda como rogo tamén. Unha pregunta que quero transmitirles, porque tampouco dá moita máis xogo a entrada do día 3 de outubro, un rexistro de entrada, que fala que o Ministerio de Xusticia fixe unha citación ao Concello para o día 9 de outubro. Entón, se nos poden decir en que sarao estamos metidos. Despois, mire, hai un veciño que meteu un escrito solicitando que se elimine unha pintada con un mensaxe de odio
en Perlío, no muro que está debaixo da ponte por onde pasa o tren, frente á Galiña Azul. Non sei se vostedes foron por ali, miraron, é que non sei, eu non fun, pero cando lín esta, entón, se poden decirnos se de verdade existe este mensaxe, se o van a eliminar. Despois, outra pregunta que lle quería trasladar era esta demanda por filtracións de agua que está no juzgado contencioso administrativo dun edificio do Camiño Inglés, do número 38, se nos poden decir como está isto, porque parece ser que hai un recurso contencioso, por lo que leo aquí. Outra pregunta que queríamos facerlle é dun escrito que entrou de Aguas de Galicia por a construción do muro caído no río Cádabo. Parece ser que é unha reiteración de petición de documentación adicional. Se poden informar. Mire, hai unha queixa que nos pareceu estrano, ¿no? Pero bueno, sempre pode haber queixas, evidentemente, de unha persoa que se queixa sobre como foi o chamamento da lista actual de aspirantes a traballadora social. Entón, se poden aportar luz sobre esta queixa. Existe un escrito da Xunta de Galicia sobre unha denuncia por ruido e contaminación tamén. Entón, se poden comentar algo. E logo hai aquí unha petición, un escrito de petición de entrada o día 13 de outubro para que para que se le facilite os trámites do imposto de sucesións e donacións. Eu non sei, extrañoume moito isto, porque, non sei, procede a realizar xestiones oportunas polos servicios sociais de FEN en relación ao SA para facilitar o trámite do imposto. Non sei a que se refire isto, non sei se teñen vostedes, se poden aportar máis luz da que viña aquí, e se non, pois, bueno, cando sexa a próxima comisión, pois, se poden aportar, perfecto, non? Isto me trae ao pensamento que fai xa meses solicitamos e fixemos un rogo ao Concelleiro de Servicios en canto a que os servicios xurídicos de servicios sociais que poderan abrir o abanico e atender non somente o que viña atendendo, sino que foran máis o espectro, por así decirlo, de atención aos usuarios. A verdade é que moitas das preguntas mas pisou a voceira do PP, como sempre, claro. Pero, bueno, por iso vai diante. Intentaremos sacar máis concelleiros nas próximas eleccións para ir diante deles. Bueno, sacar unha risa sempre fai ben, Mire, hai un escrito que entrou o día 28 de outubro dun veciño deste Concello solicitando a paralización dun expediente, dado que, entendo que é por o desbroce da finca da súa propiedade, dado que para poder acceder á súa finca primeiro teñen que desbrozar as fincas colindantes para poder entrar na súa. Entón, bueno, o rogo é que se atenda esta paralización. Se o home non pode entrar na súa finca, bueno, despois se me aclara algo, porque... E por último, a comunidade de propietarios do edificio da Rúa dos Muiños, do número 3, pois solicita que se evalúen uns danos ocasionados na rampa de acceso, limpeza da rampa e interior do garaxe. Non sabemos isto si o fixemos nós, por alguna actuación, o Concello, bueno. E por hoxe xa creo que é dabondo. Bueno, pois a todas estas preguntas contestaremos no próximo pleno. Damos por rematado. Bueno, queda aí unha palabra de Toñi.